Dende hai máis dun mes, os veciños da Escardia, Guillán e a Torre teñen dificultades para baixar a Vila García P ao estar averiado o ascensor que dá acceso á estación. Esta é unha das moitas incidencias que sufriu este equipamento dende que se inaugurou hai máis de 3 anos. Os preto de 30 veciños e veciñas que hoxe se deron cita na praza da estación piden solucións. Bueno, me parece que sobran palabras, simplemente con ver o ascensor, as escaleiras e o tipo de xente que estamos aquí, non hai máis, simplemente que está sempre estropeado, que ten moitos problemas e que nos vemos con moitas dificultades para subir e baixar estas escaleiras. Entonces, pedimos, por favor, que si nos poden arreglar isto de alguna maneira, non sei como, non sei se poñendo unha rampa, non sei, bueno, eles son os cabezas pensantes, entón o vamos a deixar que eles decidan o antes posible, porque os veciños non podemos estar así. O paso é utilizado a miúdo por xente maior que ten dificultades a hora de acceder ás escaleiras. Este é o único medio que teñen para trasladarse ao centro de Vila García P sen terse que desplazar varios metros. Os veciños dan aviso ao Concello cada vez que sucede unha avería e ante a falta de solucións decidiron facer un escrito e comezar a mobilizarse. Chámase continuamente tanto averías como ao Concello, sei que se presentou tamén por registro, pois claro, unha protesta de como está e anunciando. Sei que os concejales tamén están ao tanto do que sucede aquí. E claro, habrá que buscar unha solución. Se o ascensor non pode estar aí polo que sea, solución. Os veciños e veciñas consideran que o paso non é un luxo, senón unha necesidade e seguirán facendo o que faga falla para que Rabella lles dé unha solución. O goberno local, pola súa banda, explicou que o ascensor atópase en obras para evitar as avarías que sofre cando se inunda o foso. Afirmaron que o problema reside en que o equipamento construído por Adif está á intemperie e sen protección, polo que a chuvia filtra e causa as avarías. Esperan que o elevador volva a estar operativo a mediados da vindeira semana.